Goberne quen goberna, as pensións deféndense. Temos claro que todas estas reformas responden ao interés do capital de facer negocio, atemorizándonos a poboación de que quebra o sistema de pensións para que a nosa capacidade de aforro se dirixa a fondos privados de pensións. Velaí o intento de aprobar unha nova reforma das pensións aumentando a 29 os anos para o cálculo da pensión. E pese todo o envoltorio co que nos la presentan, constitúe, sin dúbida, un novo recorte na cuantía das pensións, especialmente para as mulleres. Aprobar esta reforma, mantendo a reforma do 2011, significa, sin dúbida, facer medrar a caída das pensións, esa caída progresiva das pensións que levamos arrastrando desde que se ampliou aos 67 anos a idade de xubilación ou desde que se aumentou dos 15 aos 25 anos o período de cálculo. Aprobar esta reforma significa seguir retrasando máis a idade da xubilación, contribuir a que se cree menos emprego, a que haxa menos traballo, menos postos de traballo e máis emigración e máis paro xuvenil. Pero o grave desta reforma é que ten lugar nun contexto marcado por unha carestía da vida, un empobrecemento xeralizado dos salarios, por o secuestro da negociación colectiva pola patronal. Con esta reforma das pensións, vemos que se dá unha volta de torca ao que xa foi a última reforma laboral, coa que a día de hoxe está claro que nin recuperamos dereitos, nin recuperamos nin gañamos dereitos como consecuencia de aprobar unha reforma sin ter derogado as do 2010 e 2012. Son as dúas caras da mesma moeda. Toda reforma laboral ben acompañada dunha reforma de pensións e viceversa. E chamamos así a conmemorar as loitas de Ferrol do 72, lembrando e homenaxeando desta forma a Amador e Daniel asesinados pola policía franquista, e porque para nós sigue vixente a loita para reclamar o dereito a vivir e traballar dignamente na nosa terra. E vivimos unha crítica situación marcada por unha brutal apoloxía do belicismo, da OTAN e da guerra como sistema de explotación e dominación aos povos e ás clases populares. E nesta realidade, o capital está tirando proveito da inflación e da carestía da vida, obtendo millonarios beneficios a conta de especular cos prezos de bens básicos de consumo. E neste contexto, os grandes anuncios feitos polo goberno de novos impostos contra estes enormes beneficios quedaron en bastante pouco ou en case nada. E esta grave carestía da vida está acelerando o aumento das desigualdades e a pobreza en Galiza, ao que se lle suman importantes sectores productivos e comarcas enteiras agonizando. Antes con Feixóo e agora con Rueda, o PP está metido de cheo nunha acción de desmantelamento do país que nos compre confrontar. E a nós non nos van a enganar. Levamos décadas padecendo e comprobando as mentiras sobre a creación de postos de traballo asociados a esta colonización enerxética, cando a realidade é que temos altos prezos da electricidade, pobreza enerxética, emigración por falta de emprego e moitas comarcas de Galiza camiño da desertización social e industrial e cunha poboación cada vez máis avellentada. E agora, cando no 2022 xa pechado, compróbase con datos oficiais que en Galiza temos a pensión media máis baixa do Estado. Por todas estas razóns, nos chamamos a mobilizar ante a patronal e ante os gobernos para dar resposta a unha realidade económica e social extrema. Por moito que se disfrace con propaganda, por moito que se encubra no diálogo social con comisións e UGT. Como se pode renunciar a tanto? Como se pode renunciar a todo? Como se pode seguir negociando novos recortes das pensións? E hoxe facemos un chamamento a UGT e a comisións que abandonen ese camiño, que volten á rúa, que se sumen con nós e a como está sucedendo en Francia, que a loita é o único camiño. Por iso estamos chamados ao conflito, na negociación colectiva, a xerar dinámicas mobilizadoras
para que non nos roben o dereito a poder negociar os convenios colectivos en Galiza. Para nós son tempos de loita. E na nosa man, na nosa vontade de movilización, está a confrontar esta situación para conseguir, para conquistar políticas alternativas. Coas que parar a reforma das pensións, coas que avanzar na defensa dos servicios públicos, na recuperación económica, na industrialización e na creación de emprego digno na nosa terra. Ánimo, adiante, viva a clase obreira galega, viva Galiza Ceibe e socialista.